A directiva da agrupación Miño mantiña unha reunión cos portavoces dos grupos da oposición no Concello de Ourense para facerlles chegar a súa preocupación polas subvencións do ano 2021, cuxas bases todavía non foron publicadas. Din que agora mesmo están en precario, non poden programar actividades nin cursos, algo que xa lle comunicaron ao grupo de goberno. O que vemos por parte do Concello neste momento e do alcalde é que queren dinamitar as asociacións veciñais. Está claro que sabemos que nunca fomos santo da súa devoción, nunca sentimos o apoio aquí da institución, pero, bueno, loitaremos por estar aí firmes e, bueno, intentaremos a ver se levamos unha moción ao pleno sobre este tema, porque non é de recibo, que dicir, sempre tivemos problemas, sempre fomos os últimos, pero estamos vendo que a intención é, con medidas que van a sacar, ou que intentan sacar, é pois, eliminar a gran maioría das asociacións de veciños que hoxe, pois, sin a axuda moitas veces da agrupación xa non estarían aí, non? Nestes momentos, os locais das asociacións están abertos, pero sen actividades non hai socios. Temos moita xente maior, porque ao ser do rural e periferia, o tipo de socio que temos nós e socias son xente maior, que aproveitan pois, eses momentos que teñen de lecer no local, pois, un curso de memoria, un curso de pilates, para estar unidos. E iso tamén, dada a pandemia, o que estamos pasando, eso para eles é buenísimo, porque poden estar xuntos e poden, pois, distraerse un pouquiño de toda este problema que está a acontecer. Neste mesmo local, o da agrupación Miño, eles non poden programar actividades, pero sí se están celebrando cursos da Universidade Popular.